Como ben dixo Guajari, pois o título é O teu curso ensina moito, pero os algoritmos non se matricularon nel, vale? Aí. Bueno, como dixo Guajari, levo 15 anos neste mundiño, vale? E xa, cando comecei nisto, dixéronme, nada, o SEO está morto, non sigas por aquí que non vas a ningures. Nestes días, sí, outra vez, con todo o que estamos a vivir, cos LLMs, como ChatGPT, pois estes rumores de que o SEO morreu van increscendo. Bueno, isto é unha gráfica de o número de veces que morreu máis que noutros momentos, vale? Inicialmente, como decía, cando eu comezaba, algúns que se dedicaban sobre todo ao Black Hat xa mataran o SEO porque saíron certos algoritmos de Google que o que facía era transformar o SEO realmente, non matalo. Vale. Despois, en 2011, 2012, viñeron Panda e Penguin, vale, que unha vez máis mataron o SEO, según a xente. Twitter, Facebook, todo o mundo sabe que é incompatible eso con buscar, pesquisar en internet, non? Morreu outra vez. Logo, os móviles, tal como os coñecemos hoxe en día, non? Con moito vídeo, Instagram e demais, volveu morrer o SEO. Xa, bueno, despois sí que veu unha tendencia negativa real, non? No que os clics tenden a cero, non? Porque efectivamente Google acapara as respostas pouco a pouco nos resultados de pesquisa e volveu morrer o SEO. E por non falar de TikTok, non? Hai miles de estudos que din non, a xente agora busca en TikTok, xa non usa Google. Bueno, morreu o SEO outra vez. Como dicía, hoxe en día, non, cos LLMs, é certo que a tendencia de clics, repito, é moi a baixa. E, ademais, o podemos contrastar se buscamos SEO-Dev en Google Trends. Hoxe está máis morto que nunca, como vedes na gráfica, vale? Entón, nada, se alguén está pensando en cambiarse ao SEO e tal, que non veña, que aquí non hai traballo e estamos todos mortos, vale? Lóxicamente, mentira, vale? Baixo o meu punto de vista, o SEO nin se crea nin se destrúe, só se transforma, vale? Por qué? Pois moi doado, vale? Da igual onde busques, dixen Google 20.000 veces, por qué? Porque en España, aínda a día de hoxe, é líder no seu sector. Ten unha cuota, como veremos despois, dun 93-94% números de xuño deste ano, vale? Tanto crecemento que ten OpenAI, aínda así, penso que, falo de memoria, ten unha cuota de 0,4% de mercado en España, vale? Por lo tanto, eso o primeiro. O segundo, que máis dá onde se busque? Que fai Amazon? Clasificar, ordenar produtos entre os miles de milleiros que hai, ordena, cando faz unha búsqueda, e un sae primeiro, outro segundo, outro terceiro, e o primeiro vai ter máis opcións de ser comprado, é así. Pero aparece primeiro por certas métricas, métricas que, polo tanto, podemos optimizar na nosa ficha de produto. O mesmo pasa en TikTok, que é unha rede social, ou Facebook, ou Instagram. Son redes sociais, pero teñen un buscador. Recordade o que significa SEO, Search Engine Optimization. Todo aquel buscador que haxa pode basase en algoritmos e, polo tanto, pode optimizarse para aparecer máis arriba ou máis abaixo. Aquí vemos o que decía, non? Google ten un 93% de tasa. Se non existise Google, OpenAI non chegaría ao 5% de tasa, igualmente. Que vai a crecer, por suposto, pero xustifica eso pensar únicamente niso? É o futuro? Non, de feito é o presente. Pero sigue basándose en algoritmos. O que hai que aprender é que hai que facer para aparecer aí máis arriba, por suposto. Entón, de aí saen moitas axencias profesionais falando de novas siglas, GEO, AEO, AIO. Eu quedome ca do medio. Alguén sabe o que quere decir? Que carallo diso? Efectivamente.
eu non entro por ese aro. Entón, digo eu, bueno, esas siglas invéntanse para aparecer, lóxicamente, en LLMs como ChatGPT ou nos AI Overviews, non? Entón, preguntelle a Google, que contesta con inteligencia artificial agora mesmo, como aparece en ChatGPT? Bueno, pois, enfócate en crear contido de alta calidade e que sexa útil, que sexa preciso e responda a preguntas específicas, utilizando lenguaje natural e estructuras claras. Implementa datos estructurados, construe autoridade e reputación. A alguén lle sona todo eso? É o SEO, non? Bueno, hai xente que agora chamalle de outra forma, non? No medio, non o sinalei na anterior, e aquí o poño un pouco máis grande, trabaja el SEO para Bing. Bueno, de novo, que carallo dis, non? Eu non son un experto, vale? Porque a min tamén faime moita gracia eso. Agora hai expertos en AEO, AIO, GEO e todo iso, cando leva 3 anos de recorrido. Non son nin expertos os propios desarrolladores de OpenAI como para... Bueno, non me vou estender niso, que senón... Que eu saiba, ChatGPT ten unha API de uso propia na que fai consultas e parte delas tamén as fai a Google, vale? Non só a Bing, a partir de o que recolle como respostas simulando búsquedas do usuario, contesta, vale? Por lo tanto, non nos centremos en Bing, que ademais, como decía, todos os buscadores máis menos teñen os mesmos parámetros, os seus algoritmos buscan o mesmo, que é satisfacer o usuario. Entón, eu, máis aló do SEO técnico, que podemos tocar moitas cousas, non? O WPO, do que falou Rosario antes, o enlazado interno, a arquitectura, os datos estructurados, poden ter maior, menor peso nuns buscadores e noutros, por suposto, pero, sobre todo, ao final, o que a igualdade de condicións hacia unha web técnicamente perfecta, que hai moi pouquiñas, non? Pero o que vai marcar a diferencia é o que contas e como contas. Quero falar un pouquiño deso, vale? Que é o contido de calidade? Eu tamén, cando comezaba nisto, decía, non, mínimo ten que ter 800 palabras, 2 headings, negriñas, listas... Bueno, todo eso está ben se o texto que estás a redactar o precisa, non? Pero o importante é o que o usuario quere, vale? En no caso de formación, nós temos varios clientes de formación, vale? Con moito éxito, ademais, e vos traio exemplos concretos, vale? Este é un caso dun FP líder en Madrid, vale? Unha escola, bueno, ademais de FPs ten algún grado universitario, probas de acceso para preparar e demais, vale? Que nos levou ao éxito con esta escola que levamos traballando con eles dende 2019 ou así? Bueno, pois facer o que denominamos contido core para unha escola deste tipo, vale? Coller as tipoloxías de primeiro nivel de formación e para cada unha delas darlle a información que quere o usuario. E que quere un estudante? Pois saber onde estudiar un FP de grado medio, grado superior, etc. Tamén que é, como matricularse, funcións, salario, por que estudiar iso, que vantaxes vou ter ao estudiar iso, requisitos, tipos, modalidades, especialidades, que estudar, plazas, notas de corte, convalidacións a posteriori, práctica, saída laboral, saída educativa, bueno, despois, estos xa son secundarios, vale, de que aptitudes teño que ter para estudar isto, que facer ao acabar, oposicións ás que podo presentarme se estudiei isto, prácticas no estranxeiro. Lóxicamente, despois dese primeiro nivel, temos as propias formacións. Dentro do grado superior podemos ter varias, etc. Bueno,
facer a ficha de produto contando o principal de cada unha das cousas e logo de cada unha, pois, novamente, o contido core relacionado con cada formación, onde estudialo, que é, en que consiste, por que estudialo, función, sueldo, saída educativa, etc. Non me vou parar porque, ademais, a quen quera me pode pedir este Excel, vale, para que o poda ter para o seu centro. Isto funciona? Xulgade vos, vale? Falamos dunha escola privada, sí, pero un único centro, o presuposto máis menos reducido, 1 millón de clics nun ano e de maneira ascendente a pesar de que o SEO morreu. Vale? Eso sí, ollo onde poñemos os esforzos. Vale? Por qué? Porque consultas como os de salarios que os consideramos core, vale? Están de capa caída. Fixadevos nas datas, vale? Este ano de maio a agosto versus o ano pasado. As impresións infláronse moitísimo, pero os clics están por debaixo da metade, vale? Os exames, en cambio, búsqueda de como é el examen de tal, de cual, pois as impresións subiron, pero os clics subiron. Conclusión disto? Bueno, hai que diferenciar entre información e acción. Non sei se vedes moi ben dende aí, pero na esquerda é a búsqueda de salario WordPress, por exemplo, ou canto podo cobrar sendo desarrollador WordPress, ou búsquedas, pesquisas similares, e na dereita, exames de auxiliar administrativo do ayuntamento. Ok. Que diferencia hai aquí? O que quere o usuario, o que Google pensa que quere ese usuario, non? Aquí contesta con IA porque é algo informacional, o usuario quere saber canto se cobra facendo isto, e, no outro lado, o que quere é ver documentos, neste caso. Quere descargarse un exame ou algo polo estilo. E, polo tanto, Google, como o sabe, polos seus milleiros de datos, contesta de maneiras distintas. E aí tedes que da igual canto se busque, os clics nun decrecen, porque xa Google está a dar a resposta, e no outro, en cambio, sigue chegando a día de hoxe a túa web. Vale? Eso sí, no primeiro podemos seguir e queremos seguir aparecendo. Vale? E máis aló das impresións, dos clics e demais, por que falamos de que sí ou sí hai que facer ese contido? Porque ao final estás expresando a túa autoridade temática. Estás dicindo á xente que controlas dese tema todo. Polo menos todo o que pasa pola cabeza do teu público obxectivo. E iso é importante, vale? Iso é como se amosa autoridade. Mais aló dos enlaces e demais, lóxicamente. Temario, pois un pouco como antes, vale? Vemos que as impresións multiplícanse por máis de 2, en cambio, os clics baixan. Por qué? Pois, neste caso, bueno, tamén fixádevos que hai unha posible caída de posición, vale? En cambio, comprar temario, que é moito máis específico, vemos impresións totales que suben, non tanto, e os clics, aínda que sexan moito menores, tamén suben. E volvemos a estar na mesma tesitura, non? Información versus acción. Agora sí, como identificar as caídas, se son de posición, se son por aí overviews, se son estacionais. Bueno, este é o típico caso de iOverviews. Vale? iOverviews comezou en España en marzo. Vale? Se vos fijades claramente, a partir de marzo, as impresións seguen máis menos igual, incluso con respecto ao ano pasado crecen, pero os clics decrecen drásticamente. Ante eso, antes de existir esta nova forma de resposta de Google, estaríamos en alerta. Agora é o que hai. Como identificalo? Bueno, pois chamámoslle a dentadura de cocodrilo, non? Vedes aí onde comeza exactamente a aparecer en España e como se dispersan as gráficas. Logo, isto todo o mundo diría, bueno, aquí sí que hai unha caída de posicionamento, non? Pois aí o meu consello é que abrades os ollos e ampliedes sempre
a gráfica temporal, porque a isto ninguén vai negar que é unha caída, pero se o vemos en perspectiva, realmente era algo estacional. A caída que vemos posterior é porque volve á normalidade a gráfica. E tamén axuda a ver a posición media. Aquí vemos como se disparan as impresións e ao final de todo caen del todo. Que pasa? Se vedes a posición media, hai incluso ocos. Eso quere decir que sí, a posición media está crecendo, pero estamos aparecendo moitas veces menos. A mí non me sirve de nada sair primeiro ou segundo unha vez. Eu quero sair, aínda que sexa sempre, aínda que sexa nunha posición peor. Bueno, seguindo, LLMO, GEO, AIO, AEO, a ver, poñámonos ben, a falar en serio, vale? Autoridade, experiencia, credibilidade, eso o conseguimos, como decíamos, con noso contido, tamén co contido que podamos publicar fora e con enlaces. É importante que falen de nós, ou como falen de nós tamén. Link building, polo tanto, e traballar a nosa marca, coidar as mencións e as opinións, vale? O SEO técnico, por suposto, como decía antes, e a estrategia, que é un pouco o que viña a falar agora. En contidos, bueno, é certo que ChatGPT é unha ferramenta, diría que obligatoria, pero usada con cabeza, non? Porque todo poder conleva, pois, todo poder conleva a ter moito cuidado tamén, vale? Por exemplo, describe a Sergio Castelo, non me vou meter, vale? O 99,9% é correcto, salvo un pequeño detalle, reside en Madrid. Non, eu son galego de pura cepa, vale? Eso invalida todo o bo ou malo que poda decir despois. Un erro só nunha palabra jode todo un artículo e jode a reputación de toda unha marca. Aínda que moitos digan que xa non vale, o SEO técnico é moi importante, porque pode pasar isto. Todos somos usuarios de WordPress, hai unha opción moi jodida, sobre todo se a xente ten permiso de administrador e non sabe tocalo, de disuadir a los motores de búsqueda. Pois un cliente que iba bastante ben tivo a magnífica idea de pulsar aí a ver que pasaba. Bueno, claro, é importante, é moi importante ter rastrexos continuos e control continuo sobre o tráfico para detectar isto canto antes e recuperar. Bueno, Google e os LMs non fixeron o vosso curso, seguramente, pero se lles falas a súa linguaxe, ao mellor aprenden de ti. Moitas grazas. Grazas.